Boa tarde, Arturo, que tal? Ti estás en? Eu estou ahora mesmo nun lugar máis ou menos perto de Madrid, que é onde vivo, cara a Sierra de Madrid. Pois nada, desta maneira, dende Madrid, presentamos a Arturo Lescano, que é xornalista e escritor galego, que traballou, creo que algo máis de 12 anos aquí en Latinoamérica, contando historias da realidade latinoamericana, pero tamén mirando a eses galegos, esas galegas que viven aquí e contando as súas historias. Son logo desa experiencia dun galego que vai polo mundo contando as historias que se atopa no camiño, ven de publicar un libro que se chama, mira, tengo aquí, Arturo, O País Invisible, a epopeia atlántica da diáspora galega. Entón, nesta serie de entrevistas que estamos a facer dende o IGADI, para tentar pensar de algún outro xeito estas novas cidadanías que van dende votar e algo máis, preguntámoste, non, neste contexto, por que falaches neste libro dun país invisible? Bueno, antes de nada, estou moi agradecido, ademais dame ata emoción ver a Paula despois de tanto tempo, non tanto tempo porque nos vimos agora en Buenos Aires, pero tanto tempo que nos coñecemos, e que che vou contar eu a ti do País Invisible se ti és unha integrante acaidísima do País Invisible porque viviches e vives entre as dúas beiras, e és un exemplo perfecto, non? Se cadra ti menos invisible que outras porque ti precisamente en tanto xornalista, en tanto muller, nai, e con moitísimas cousas que dicir, sí que digamos que representaches un rol como debería ter sido en moitos ao longo dos séculos prácticamente na nosa historia, pero a realidade é que a maior parte, ou iso penso eu en base apenas á miña experiencia xornalística, é que a maioría, a maior parte de emigrantes galegos en América e despois os seus descendentes tamén, e os que viven alá e agora retornaron en segunda xeración, etcétera, todas esas variantes, pois unha maioría dela é invisible. Invisible en tanto que non sacou a cabeza para dicir hola, son galego ou galega, interpreto o mundo como galego e como galega, ou mesmo facendo non facelo saber. É un pouco difícil explicalo, pero eu creo que se entende máis fácil se pensamos en, sempre se falan dos mesmos números, porque así o estiman os historiadores, de uns 2 millóns de persoas saídos entre máis ou menos metade do século XIX e 1960 aproximadamente cara a América dende Galicia, bueno, pois de 2 millóns de persoas, pois sabemos apenas as historias duns poucos, que normalmente son homes e normalmente son o que se deben chamar na emigración triunfadores, é dicir, aquel que fixo cartos, basicamente, ou fixo un nome. Bueno, pois aparte diso, e por iso che digo que che vou contar a ti, que ti nutriches tamén moitas historias destas, pois hai unha grandísima maioría que viven pois un pouquiño baixo o radar, non? E por iso, na miña opinión de xornalista, non deixan de ser interesantes. Ao contrario, eu penso que o fío de historias invisibles conforman un mapa que é o que din en chamar país invisible, é dicir, o que forma a Galicia territorial, que é o que vai na capa do libro que ti mostraches, e sobre todo as contornas atlánticas de América, é dicir, as costas de todos aqueles países onde fomos chegando os galegos e as galegas ao longo de século e medio. Estados Unidos, Cuba, digo de norte a sur, porque senón diría Cuba, Argentina, Uruguai e Brasil nunha primeira vaga, tamén, por outro lado, Estados Unidos, e despois xa México, Panamá, Venezuela, e tamén quédame algún, creo que non sei se dixen Panamá, pero en calquera caso todos eses países da contorna atlántica e todas esas historias de xente invisible son o que eu din en chamar país invisible. Pois agradecida son eu, en primeiro lugar, porque aceptases participar desta serie de entrevistas, en segundo lugar, pola túa generosidade sempre, é verdade que fai algúns anos que xa nos coñecemos, é moi importante para min nesta serie de entrevistas que estamos a facer contar cunha testemunha como a túa, justamente neste momento que ves de publicar este libro tan interesante,
porque estes invisibles que ti biches aquí é o que nós, en moitos casos, dende o Observatorio das Diásporas, reivindicamos como parte deste, bueno, ti dis País Invisible, Galicia Universal, deste mapa do que nós tamén falamos, porque forma parte dun mapa de Galicia que excede con moito a Galicia territorial, non? Entón, agradecida son eu en que podas achegar esta testemunha túa. E a pregunta que me fago eu é ti que ves da Galicia territorial, deste pequeniño puntiño que ti pos aquí no mapa, dun lado do Atlántico, e que puideches recorrer ou percorrer e contar as historias destes todos que están do outro lado do Atlántico, por que pensas que son invisibles na Galicia territorial? Bueno, que son na Galicia territorial e tamén en moitísimos casos nos países de destino, non? No caso da Galicia territorial, é dicir, o que mamamos nós dende pequenos, inclúome porque así comezo o libro tamén con a historia invisible máis, que a historia da miña familia, eu coido, e espero non ser xeneroso demais, pero bueno, eu coido que é porque non é que pensemos que non existe, para nada, senón todo o contrario. Estamos tan imbuídos na Galicia territorial do fenómeno da emigración e o exilio, da diáspora, está tan presente, pero tan presente, que é invisible. É dicir, é unha especie de falta de perspectiva real, xenuína, non? É como aquel que quere ler un libro tendo aquí diante, non? Hai que afastalo un pouquiño para que a vista, pois, colla a real dimensión do que un está a facer, nese caso ler, e no caso real, pois, entender que todas esas cousas, esas frases coloquiais, esas frases familiares, eses nomes que se repiten nas familias do tío de Cuba, do veciño de Venezuela, da irmá da nai que marchou para Argentina e nunca volveu, etcétera, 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 que se repite, todo iso forma parte dunha historia con mayúscula que é a nosa. Que pasa? Que é difícil, claro, porque non somos unha diáspora como acontece pois con outras diásporas ou algunhas das actuais, que o millor pois son casi micromigracións ou son cadeas migratorias cara a un lugar, nada máis, ou maioritariamente. Non, no caso de Galicia, como ti ben dicías no lombo do libro, nun dos xoguetiños que propomos os lectores, eu dixen ya ao deseñador, que o xenio Artur Galocha, que tamén coñeces, que había que dar a dimensión de vida o feito dun sitio tan pequeno, que son 30.000 kilómetros cadrados, poñelo en contexto en como condicionou e como foi condicionado por un continente. E aí o ves, eu, dende aquí mesmo na videochamada, prácticamente non dá para ver, pero é un puntiño casi infinitesimal a escala real dun continente, non? Que pasa? Que cando un emigra a tantos países diferentes, a maioría coa mesma lingua, pero tamén está o Brasil e tamén está os Estados Unidos. Cada país, permítanos Bolívar, ten unha idiosincrasia dentro da América Latina, un xeito de ser, unha linguaxe diferente, mesmo sendo o mesmo idioma, etcétera, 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 etcétera. Entón, moitas veces, mesmo nas aldeas, nunha aldea galega, pois iso vese moi ben en agosto, en xullo agora, non? Vese moi ben como, aí veñen os de Baracaldo, na mesma aldea, aí veñen os de Suiza, e despois os de América. Aí veñen os de Venezuela, aí están os de Panamá, aí están... E entón, fíxate, todos, por suposto, entenden o galego, teñen as características do galego, da galega totais, todas os costumes e as tradicións, pero cada un cun acento, cada un cun xeito de vestir, cada un cun xeito de pensar. Entón se cadra, sendo un fenómeno super homoxéneo, moito máis do que pensamos, se cadra tamén é difícil ter esa perspectiva para dicir a emigración é isto, unha cousa, non? Digamos, monolítica. Non, é moi diversa e moi homoxénea ao mesmo tempo. Entón, bueno, eu, para volver á resposta, creo que non hai unha razón da que nos podamos así queixar de dicir é invisible porque ninguén quere ver a inmigración. Eu creo que non. E, bueno, ao longo da historia houve moitos avatares que fixeron que isto tamén fose cambiando, pero sí, se cadra, faltanos, ou faltábanos, e creo que aínda falta, certa perspectiva para entender que a emigración non é só
a historia dos triunfadores, non é só a historia dos exiliados do 36 coa importancia que teñen en tanto reservorio cultural galego e pervivencia nosa gracias a eles en grande parte, senón que tamén son todos eses fíos de aquela señora que casou por poderes nunha aldea de tal sitio ou doutro sitio, que foi parar unha a Caracas ou outro Uruguai ou dentro da mesma familia a 5 países e se espallaron así como gotas de choiva. Eu creo que tendo a perspectiva diso e entendendo que formamos todos nós, por iso eu quixen dicir o do país invisible, porque é invisible pero que é como se fose un país. Se temos ese xeito e que o IGADI é unha das entidades que máis o ten presente, o Observatorio da Diáspora, esa Galicia Universal e todas as actividades das que me honran participar, eu creo que ese é o camiño para entender que o país invisible pode deixar de ser país non, pero invisibles. Mira, precisamente estes días está por ali comezando a exposición do cadro a derradeira lección do mestre de Castelao. Despois de algún tempo de que estivo ali en préstamo e agora retornou, tómase esta obra como unha icona, ¿no?, da memoria e da historia máis actual de Galicia igual. Eu pregunto, ¿no?, como se está a percibir dende ali, porque nós temos algunha idea de como se percibe dende aquí, pero me gustaríame saber como ves ti ali agora este cadro aínda tamén pode ser un pouco unha representación desta discusión tamén, ¿no?, de que pode achegar a Galicia da diáspora, como dis ti, ou as novas cidadanía que propoñemos nós, coa mesma idea que tes ti, a realidade galega actual, ¿no? Que outra maneira de ver pode achegar? Mira, lembrarás perfectamente, hai 7 anos, no 19, houve unha polémica tremenda pola derradeira lección do mestre, porque foi unha cousa curiosísima. Eu acababa de chegar, despois de todos eses anos vivindo en América Latina, e non daba crédito. Non, realmente, O sea, eu abría os ollos e non os daba chiscado porque non entendía como representantes de todos os partidos políticos parlamentarios galegos defendían a idea de que a derradeira lección do mestre, e con estas palabras, debería estar en Galicia. Entón é como, sabes, é como se nas novas redes de hoxe darían paus e dirían, a ver, paren un momentiño. Ustedes non entenderon absolutamente nada. Non entenderon nin entenden nada, tanto dun partido do outro ou do outro. Como que ten que volver a Galicia? Pero si é a expresión máis acaída de Galicia. Como dicía Pérez Prado, o porteño perfecto é o galego, e Castelao era o galego perfecto que foi emigrante, exiliado e foi morrer a Buenos Aires. É dicir, non hai, fora da historia do cadro, pero non hai unha representación máis gráfica de que a cultura galega é a que é no momento contemporáneo grazas a todo o que se fixo fora. A parte está a historia do cadro. E ese cadro é, xa sabemos, un agradecemento de Castelao despois de nin máis nin menos que o centro ourensano lle deixase ou lle dese o pulo para poder publicar sempre en Galiza. Que pasa? Claro, como o libro vai e volve, pois sí, eso sí é galego, pero de sempre en Galicia, pero podemos falar da esmorga que ninguén nunca fala, pero claro, cando volveu Blanco Amor a Galicia, como tivo que penar Blanco Amor? En Galicia, que non era basicamente morreu prácticamente só e desamparado, ou no Desterro de Cabanillas, ou mesmo Follas Novas, que foi editado en La Habana, de Rosalía de Castro. Todo iso é Galicia. Se usted, político, pensa que un cadro, unha pintura que foi pintada e entregada na maior cidade de Galicia, daquela, que era Buenos Aires, ten que volver a Galicia territorial, entón é que efectivamente aí sí que volvo a anterior resposta, é invisible porque o queren facer invisible. Eu creo que, penso, de novo, mellor son xeneroso demais, creo que non se decataban. Eu creo que 7 anos despois ese debate xa ficou un pouco, pois, sobordado, xa ninguén fala diso. E ollo, porque ademais ten o seu miolo o tema, porque está no Museo de Pontevedra, que pertence á Diputación de Pontevedra, que pertence ao mesmo partido que goberna en Galicia, que teóricamente, ou sin teóricamente, representa pois detrás da historia do cadro e da represión,
pois houbo ese debate político que tan fino tivo que andar o daquela presidente da Xunta para facer a foto ali en Ganogallas e tal, non? Agora eu creo que se tomou dun xeito máis natural, polo de agora, eu creo que ninguén, senón o Centro Galicia seguramente non o cedería, ninguén dixo a derradeira ten que quedar, non? O sea, do xeito do ano 19, non. E ademais hai outra cousa, que é, a mí me parece moi bonita e ademais de xustiza. Se algún día tiña que volver a derradeira elección do mestre, debía volver ao Museo de Pontevedra, que ben se podería chamar Museo Castelao. É un museo verdadeiramente de Castelao, non? Aparte de ser unha entidade impresionante, pasmosa polas súas sedes, por como está bueno, pois composto e confeccionado. Así que, bueno, eu creo que xa contestei, eu creo que non debe haber debate, e que sin poñerse tampouco, penso eu, no que dicían algúns de e ademais é patrimonio argentino. Bueno, sí, claro, é patrimonio argentino porque está dentro das fronteiras argentinas, pero é un patrimonio galego. Eu daquela, acórdome, Paula, que me pediron unha columna en Luces, na revista, e eu fixen así unha butad destas que ás veces me gusta facer, pero, bueno, aí quedou, alguén me recordou no bo sentido. Dixen, igual que hai certificados, ou como se chamen, vos no IGADI sabedelo moi ben, da UNESCO, Patrimonio Universal da Humanidade, digo, non me acordo como era exactamente, pero algo así como a derradeira elección do mestre debería ser o primeiro artigo, o primeiro ítem cultural que tivese un certificado da galeguidade universal. Patrimonio da galeguidade universal. E que con iso fose como unha especie de pasaporte para moverse por calquera sitio, tanto dá o país, tanto dá o continente, e que ninguén poida dicir que non está en Galicia, porque me parece moi insulto. Genial, sí. Nós traballamos o ano pasado precisamente co ano Castelao, que foi tamén obxeto de algún debate, sabes, a designación por parte da Xunta, e eu creo que todos estes debates, dende o primeiro, cando foi a derradeira no ano 2019 a Cidade da Cultura, o ano Castelao, e agora a chegada a Pontevedra en manos desta xente tan profesional do Museo de Pontevedra, sí que é un debate que me gusta a min dar e que coido que son moi productivos. Pero, bueno, eu escoiteite moito cando viñeches aquí a presentar o teu libro, en algún momento escoiteite falar dun museo da emigración. E ti propós poñelo no Peirao de Coruña. Non sei se pensas agora con este debate volver ás andadas e falar desto ou... Sí, bueno, digo unha cousa, eu deixei pro final do libro, non do libro físico, no libro físico está nos limiares do inicio, non? Esta cousa. Pero deixei pro final porque estaba como lambéndome, así como dicindo, bueno, eu estou preparando o momento sen ser unha das teses do libro, unha das cousas que me gustaría, eu dicía, cada presentación eu vou falar disto. E vou ser pesado para sin eu ser nin pertencer para nada nin o mundo dos historiadores, nin o mundo dos historiadores da arte, nin o mundo dos museos, nin tampouco, vamos, nin ansia teño de nada deso. Do mundo dos atrevidos, como somos xornalistas, non? Ti, máis eu e Efectivamente, todos hai os que xornalistas. reivindicar. E sabes o que pasou? Que a primeira entrevista que me fixeron, a primeira de todas, o xeito que eu o dixen, a compañera que me entrevistou, o titular foi algo así como que mágoa, que era no Porto da Coruña, que mágoa que no Porto da Coruña haxa un centro comercial en vez de tal. E dixen, que malo dixen, porque o que eu quería dicir non é mágoa, ao revés, hai que deixar de ser pobriños, e eu creo que o dixen en Buenos Aires, bueno, se non me levaron preso en ningures, tampouco me levarán agora por esta videochamada, digo, se alguén o propón dende as instancias públicas, como hai informes xa alentando, a min que me dean, en vez de deixar poñer a primeira pedra, que me deixen darlle o botón para demoler os edificios que hai chantados dende hai 24, 25 anos xa, o tempo pasa moi rápido, na Coruña, ahora imos ao tema de Vigo, para dar pé a onde agora están o Palacio de Exposicións e Congresos e un centro de ocio e tal, pois volver o que había antes, non a estación marítima porque a derrubaron para facer iso, pero sí o que eu entendo que debería haber, que eu non lle chamo Museo de Migración, eu chamo lle Centro de Migración, sin menoscabo, de novo, dos museos, pero
penso que ten que ser algo moito máis dinámico e que ademais ten moito que ver coas novas cidadanías, non? É dicir, un centro prácticamente de interpretación da galeguidade onde os que quedaron, os que xa morreron, e os que marcharon e queren volver, e están volvendo moitos deles, sen saber a historia da súa familia, non teñan que ir ao rexistro civil de turno, que tamén, non teñan que ir ao catastro, que tamén, senón que teñan algo para entendernos co bo labor que fan e fixeron no Consello da Cultura Galega, co arquivo digital de Galicia, da emigración e demais, que sexa iso multiplicado por moito, que se empreguen moitos recursos a entender a nosa historia dende a historia de cada un, e que cada un teña acceso un pouco xeito, pero moito máis moderno, o que había en tempo no Hotel de Inmigrantes en Buenos Aires. Non? Eu dicía no Porto da Coruña, e digo no Porto da Coruña, bueno, pois porque é o que vivín eu máis perto, pero evidentemente, pois que abre un melón de carallo. Digo, entón serían dous, porque terían que ser no Porto de Vigo tamén. Outro día me facía unha entrevista no Porto de Vigo, tamén o dicía. Lamentablemente, pois os 2 millóns de persoas saíron ao principio un pouquiño na época dos Clippers aínda, antes do vapor, por Vila García Carril, que tamén me tocou estar a semana pasada e tamén o dicía, pero despois a maioría de xente, que son moitísima xente, saiu por 2 sitios que siguen existindo físicamente. Eso é algo impagable para calquera institución cultural, dicir, onde hai que poñer algo? No sitio por onde saíron. Na Coruña siguen as escaleiras por onde baixaban para botar o pé as aljamelas a camiño do barco e despois as pasarelas. No Porto de Vigo aínda está o Peirao, que aínda está a foto de Pacheco de 1920 ateigada de xente. En Vigo, en vez de un palacio de exposicións, pois hai outro centro comercial, cheo de xente. Non haberá sitios onde poñer e onde facernos un centro de migración. Bueno, eu levo con esta teima todo o tempo e claro, teño a facilidade de ter os símbolos moi a man, non? E o símbolo máis importante que é a fotografía de Manuel Ferrol do Vello e o Neno é nun lugar onde hoxe geolocalizadamente fíxeno e é exactamente no vértice desa edificación do ano 2000, que, como digo, o Concello da Coruña, o anterior e este, pedíronlle a Universidade facer un informe para a nova fachada coruñesa, e a Universidade da Coruña, igual que fixera daquela o xuiz, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, dixo que ese edificio era un erro histórico. Eu creo que en algún momento veremos como se a concesión o deixa, haberá oportunidade de ter un centro de migración. Precisamente co IGADI, alá por decembro, na gala Coruña Global, o que fun convidado, tiven a sorte de soltar este rollo coa complicidade non falada antes para nada, pero como é amigo, pois sabe por onde vou, que é Touriñán, e estaba Yolanda Castaño, a primeira pregunta que me fixeron foi, bum, isto. Eu soltei o rollo, e estaba ali o teniente de alcalde da Coruña, e a xiña colleu, non? O guante dixo, na nova fachada marítima estará o centro de migración. Así que, queda aquí grabado, o mellor non o vemos nós, pero eu creo que é de xustiza que o noso maior feito transversal xa non é que non lo poñamos como bandeira, que deberíamos, senón que polo menos lle fagamos xustiza a todas esas familias que marchan. Pois eu concordo contigo, creo que fai falta estes embaixadores das novas ciudadanías en Galicia, non? Sempre o digo. Pero tamén, digo, porque non podo máis que coincidir nesta imaxe que non se chega a ver, pero a Coruña e Vigo están aquí, e América, e os cidadáns galegos en América medran. Entón, fagote a pregunta, non? Tírote tamén eu do sindicato dos provocadores. Ti crees que, ademais de estar na Coruña e en Vigo, podería haber tamén algún tipo de ese museo ou deste centro de interpretación ou desa representación de Galicia deste lado do Atlántico? Mira que boa cousa, porque sí que me preguntaran, obviamente, por Ourense, que o kilómetro cero é concordo, porque non, pois, que dicir, eu non teño recursos, pero non, o único... pero quero dicir, para pensar e para ter ideas, pois poderíamos pensar nese mapa máis grande sempre, algo totalmente, máis. Totalmente, pero aí hai unha vantaxe, que como os países, as chamadas nacións inmigrantes, Argentina, Uruguai non hai, pero sí se podería facer, no Brasil, en Estados Unidos, mesmo en Cuba, xa hai
museos vivintes de migración. Bueno, e mesmo en Buenos Aires está o Mega, non? Que non deixa de ser un museo. Pero nos centros galegos de cada sitio, que habería que ver en cal, que é outro Bueno, cantar, poderíamos buscar algún sitio que sistematice, que reúna, non? Ou exactamente, e que varias. haxa correspondencias igual que hai académicos correspondentes. Pois pareceme realmente unha idea moi boa e penso que así debería ser, pero que realmente funcione, porque se estamos falando dos anos 80, pois non existía internet. Cando nos dicían, non, é que van poder estar vinculados os ordenadores de aquí e de outro punto do mundo. Moi ben, pero que agora en fin, parece unha parvada, pódese facer absolutamente todo e que todo conflúa, converse, e que as novas cidadanías realmente xa non teñan que ir a Coruña ou Vigo para saber a historia dos seus bisavós, senón que o saiban antes de sair. Porque iso é o que vai permitir que Galicia, que por fin xa ten un crecemento vegetativo positivo despois de tantísimas décadas, grazas precisamente á xente que ven, e que a maioría son fillos de descendentes ou netos ou bisnetos, saiban por que os seus antergos marcharon. Por que? Porque van ver o seu reflexo. Por que marcharon? E de onde marcharon? Pois todo iso eu tomo a palabra, Paula. Pois Preparados para nada, facer o centro de migración do outro lado tamén. dito queda o 20% da cidadanía galega reside fora. Eu Mira, creo que moitos deles regresarán, pero moitos non. E como os que vivimos fora tamén temos dereito a ser galegos con todas as da lei, pois igual é unha maneira de pensar as novas ciudadanías, non? Os que estamos fora tamén pensar en reivindicar a nosa identidade e os nosos dereitos. Ti como ves o futuro de eso? Ti que coñeces o Colexio Santiago Apóstolo. Para rematar que xa non temos moito tempo. sí, pois mira, en tanto motor de identidade, evidentemente cousas como colexio son super importantes. E agora se cadra moitísimo máis bueno, pois, coa lei de netos e todas as ferramentas administrativas que van permitir que moitísima xente volva, vou non dicir así, volva, e por iso é ainda máis importante. Porque se ti coñeces onde estás pisando, onde estás parado, que diríades aí, vai ser moito mellor para ti, para a túa familia, de orixe, de destino e sobre todo por país de destino. Eu creo que, e digo sempre, na Galicia exterior hai unha conciencia de galeguidade tan ou maior que na Galicia territorial, é unha ferramenta unha vez máis de pervivencia. O millor non polo volume de obras culturais, porque a xente xa son descendentes e non é o mesmo que cando os exiliados marchaban e vivían a súa Galicia, a Galicia dende aquel país onde eles estivesen. Pero si unha pervivencia, unha ferramenta cultural, seguir vendo a todos os mozos e as mozas o nivel de actividades culturais, que non deixa de ser política, non ideoloxía, pero si política, para manter a súa cidadanía, palabra maldita por todo que ti xa ben sabes polo eido administrativo, senón cidadanía de ser cidadáns galegos universais, eu creo que é unha bendición que eu xa sei de memoria, vou todos os anos e son argentino de corazón e meus fillos naceron no Brasil, que che vou contar tamén, pero cada vez que vou con alguén na Feira do Libro foi outra vez, cos autores e as autoras, non daban crédito, porque xa chega a un tema telúrico, non de poñer un pen e ceiza e xa dicir que pasa aquí. Bueno, pois esa cousa que xa sabemos que nos conecta ten que ter unha correspondencia, de novo, xa vai haber administrativamente, e que realmente se lle dean a todos os novos cidadáns as ferramentas debidas para ser tan cidadáns como o resto, pero sobre todo darlle as ferramentas de coñecer o seu pasado. O seu pasado é o noso pasado. A súa historia é a nosa historia. Genial. Moitísimas gracias, Arturo. É un placer. Nada, desexamos te moita sorte co resto da presentación do libro e con esta idea. Bueno, aí seguiremos e seguiremos contando, sen dúbida, no IGADI que o traballo que facedes é un labor inconmensurable e espero que siga por moitos anos e que eu siga aparecendo por aí con novos proxectos que algún haberá que facer para completar esta pequena chega pola miña banda. Eso esperamos. Moitas gracias, Arturo. Un bico forte. Graciñas, chicos. Adiós.